Os operarios da empresa Canarga SL iniciaron estes días os traballos para instalar unha nova rede de pluviais nos accesos ao Matadoiro e o punto limpo de Xarás. O Concello de Ribeira destina 120.000 euros a esta actuación, moi necesaria dado o mal estado en que se atopaba o aglomerado, tanto da vía como do estacionamento público. É un investimento que imos facer dentro do Concello de Ribeira que se aproxima aos 120.000 euros e que conta con unha achega tamén da Xunta de Galiza para a mellora de parques empresariais. Esta actuación vai facer que esa esplanada, que agora mesmo ten unhas fochancas importantes, que ten un deterioro evidente, vai a contar por primeira vez cunha rede de canalización de augas pluviais e, por tanto, mellorar a confortabilidade de todas as persoas que se chegan a ese aparcadoiro para poder estacionar o seu vehículo e, por tanto, despois acudir aos seus postos de traballo. Ademais da instalación da nova canalización, o proxecto contempla tamén a construción dunha cuneta no pé do noiro existente, o saneo da zona máis deteriorada e a pavimentación cunha capa de 6 centímetros de espesor que corrixirá as numerosas fochancas que supoñían un risco para a seguridade e o estado dos vehículos. Ademais, intentarase aproveitar esa actuación para mellorar algúns accesos e, por tanto, esperamos que esta nova actuación permita aumentar a confortabilidade de todas as persoas que van ao polígono de Xarás traballar e deixar o seu vehículo nun espazo axeitado, sen fochancas, con recollida de augas pluviais e unha nova pavimentación. Os traballos xa en execución prolongaránse ao longo de todo o mes de outubro.